A Xunta inaugurou no Gaiás a experiencia artística e tecnolóxica máis potente ata o momento sobre a vida e o pensamento de Castelao. Nela recréase a imaxe e a voz do intelectual de xeito hiperrealista. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, inaugurou esta mañá no Museo Centro Gaiás da Cidade da Cultura a instalación de arte digital Castelao, Mirar por Galicia. Trátase da experiencia tecnolóxico-cultural máis ambiciosa desenvolvida ata o momento sobre a figura do ilustre autor, artista, político e intelectual Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Dedicatoria dese merecidísimo, máis que merecido, ano Castelao, no que todo Galicia debía de achegarse todavía máis a inmensa obra, o inmenso persoaxe que foi Castelao, ese capítulo fundamental na construción da Galicia que hoxe somos. Soñábamos en deseñar algo que fose atrevido, non era sinxelo plantexarse un proxecto destas características, sabíamos da súa complexidade, da súa dificultade, non só pola parte técnica, senón polo tratamento que había que darlle a figura, o respeto absoluto á figura de Castelao. Este proxecto expositivo, realizado en colaboración coa Fundación Castelao, enxalza desde unha perspectiva inovadora as importantes achegas do intelectual galeguista a partir dun percorrido pola súa vida e a súa obra, incorporando as súas creacións máis enlleiras e tamén momentos máis persoais que marcaron o seu percorrido vital. Necesitábamos buscar un proxecto que fose tamén atractivo ás novas xeracións, que fose accesible tamén a todas as persoas e que fose un recurso que nos permitise coñecer esa figura de Castelao e facela máis próxima, máis cercana. Aí empezamos a soñar co proxecto que hoxe facemos realidade e do que todos os que participamos dele en algunha medida nos sentimos tan orgullosos. López Campos referiuse a esta experiencia como o primeiro gran proxecto galego de arte digital que aposta decididamente polo emprego de tecnoloxías como inteligencia artificial xerativa, videomapping ou realidade virtual, co obxectivo de recuperar a figura dunha personalidade histórica tan emblemática na cultura galega como o intelectual de Rianxo. Que poñer en valor o gran talento, a gran capacidade que temos no ámbito audiovisual e no sector cultural en Galicia. Creo que é un éxito colectivo, unha aposta arriscada, evidentemente a figura de Castelao non é incontrovertible, ao contrario, creo que ten que xerar debate, ten que xerar opinión. Castelao está máis vivo que nunca, este é o seu ano, unha vez máis Galicia lle rende tributo, homenaxe, se onte o facíamos con ese fermoso acto de recoñecemento, de divulgación, de toda a documentación arquivada na construción do anteproxecto do Estatuto de Autonomía de Galicia do 36, nun acto de memoria tamén colectiva, de recoñecemento social. Hoxe o facemos con un proxecto máis moderno, no que se recrea a imaxe e a voz de Castelao de xeito hiperrealista a partir dunha ampla base de datos e documentación histórica de arquivos fotográficos e audiovisuais conservados en diferentes institucións.